Dios manda, non viña preparado. Mire, voy a dar datiños que son reais para que vostede non false os datos nesta Cámara. Estes son os datos da afiliación á Seguridade Social de Galicia. Non os fai Alternativa Galega de Esquerda, fainos os organismos oficiais. E fíxese, cando vostede chegou a Galicia no 2009, tiñamos a cotizantes á Seguridade Social 1.046.990,61. No día de hoxe, dende que vostede está aquí, temos 941.638,10, señor Feijó. Non minta, deixe de mentir a esta Cámara. Pero mire, señor Feijó, os datos da dependencia, se non coñece ese informe, pídallo a súa conselleira. Están desvelando a realidade do que está a pasar no noso país. Eu llevo a falar de sentenzas e despois vou a deixar estas cartiñas á presidenta para que ya se entregue, para que se comprometa vostede a retirar as 40.000 persoas que están sufrindo as consecuencias da súa política en Galicia. E vou a falar de dúas sentencias. Hai cendo, señor Feijó. Estas son as consecuencias da súa política, que ata a xurisprudencia, a xustiza, tense que poñer do lado da xente que está a sufrir. E fíxese, nesta, por exemplo, nos está a dicir que a conselleira que teño aquí diante incurriu de maneira inexcusable en deixación de funcións, sobrepasando a día de hoxe o transcurso de máis dun ano establecido nunha lei que fixa 3 meses e, ademais, di, sin chegar a aprobar expresamente a pía en cuestión, causándolle un perxuizo a recurrente e por eso non é razonable, di este xuiz, o incumprimento da do que aducían que era que tiña moito traballo na súa consellería. Pero fíxese, o que a sensibilidade de moitos xuices e xuizas do noso país, casos reais, señor Feijó, o que pasa coa lei de dependencia? Supón olvidar, e isto tamén yo axudica a conselleira de benestar ou de malestar, que a persona que cuidaba ao gran dependente era a súa filla, que esta a súa vez que precisaba cuidados continuos, que os cuidados eran para axuda no desplazamento, para hixiene, para comer, para toma de medicamentos, para axuda de profesionais que non tiña incluso para comer, pero que tiña esta persoa 60 anos e día de máis que esta persoa cuidaba o seu pai que tiña 89 anos. Censura rotundamente a política da conselleira de benestar do noso país. Señor Feijó, diante desta realidade, insisto, e vou entregarlle isto a presidenta, vai retirar estas cartas e vai cumplir coa lei de dependencia no noso país e lle vou entregar isto a señora presidenta. Moitas gracias. Poden... Me podía entregar vostede despois. Moitas gracias. Señora Díaz, faga o favor de tomar asento. Silencio, por favor. Silencio. Señora Díaz, tome asento. Señora Martínez, faga o favor. Ten a palabra para a última parte da pregunta o señor presidente da Xunta. Señoría, señora presidenta, coa venia. Señoría, sei que empezan as clases hoxe, pero eso no significa que nos podamos comportar como un patio de un colegio. Señorías,